Adestradores de Primeira División de Fútbol Sala están a participar no Pazo de Feiras na terceira edición do Clinic que organiza Lugo Sala. Onte arrancou a primeira xornada desta formación coa presenza de técnicos de recoñecido prestixio a nivel nacional como o lucense Diego Ríos, que tras rematar a tempada dirixindo o Parrulo de Ferrol e ser fichado polo Levante, pasou pola capital para falar sobre o xogo estándar 3-1 ante diferentes modelos defensivos. Os asistentes tamén tiveron a ocasión de escoitar os consellos do adestrador do Osasuna Magna, o navarro Imanol Arregui, sobre as fases do contraataque e o futsal meeting do catalán Marc Carmona. Prevención de lesións, calentamentos técnicos para o porteiro ou comunicación eficaz sobre o 40-20 foron outros dos temas que se trataron nesta cita que combina formación teórica e práctica. A programación continúa ata o mediodía deste domingo coa participación, entre outros, de figuras tan relevantes do fútbol sala como o seleccionador español Fede Vidal.